Comeza co A. Froito da morodeira de cor vermella con forma de corazón. Comeza por B. Insecto pertencente á orde dos lepidópteros, do que existen varias especies. Con dúas pares de ás e vistosas cores. Comeza co C. Parte superior do corpo humano, inferior ou superior dos animais, separado do tronco polo pescozo. Comeza co D. Feito ou circunstancia de non estar totalmente seguro. Comeza por E. Corpo celeste con luz propia. Comeza co F. Planta aromática e perenne utilizada na cociña. Comeza co G. Máquina cun gancho para levantar obxectos. Comeza co H. Ser mitolóxico con corpo de ave e cabeza de muller. Comeza co I. Imaxe ou recordo xerado pola mente. Comeza co L. Insecto voador con forma alongada formado por aneis que emite luz na escuridade. Comeza co M. Materia ósea dura e compacta de cor blanca, do que está feito a parte máis resistente dos dentes dos mamíferos. Comeza co N. Sentir nalguén a pasión do amor. Contén o Ñ. Cara fea, xesto ou acero que deforma o aspecto normal do rostro. Comeza co O, parte delimitada dun ser vivo formado por moitos tecidos xuntos cunha función determinada. Comeza co P. Canto típico galego da época navideña. Comeza co Q. Peixe carnívoro con dentes afiados e triangulares cun gran tamaño e moi temido. Comeza co R. Conxunto de flores ou ramas que se lle dá a alguén como un adorno bonito. Comeza co S. Imaginación ou fantasía que facemos ao dormir. Comeza co T. Persoa que coñece un determinado feito. Comeza o U. Ondas electromagnéticas cunha vibración tan baixa que as fai imperceptibles para o oído humano. Comeza co V. Persoa que fala sen mover os beizos. Comeza co X. Cada unha das posibilidades diversas de facer unha cousa, de interpretar, de actuar e de ser. Comeza co Z, calzado rústico dunha soa peza enteiramente de madeira, con tacóns ou chatolas para protexer da humidade. Cálzase sobre o pé protexido con carpíns ou zapatillas. A palabra con A era amorodo. A palabra co B era bolboreta. A palabra co C era cabeza. A palabra co D era dúbida. Por la palabra E era estrela. A palabra co F era fiuncho. A palabra co G era guindastre. A palabra con H era arpía. A palabra con I era imaginación. A palabra con L era lucecú. A palabra co M era marfil. A palabra co N era namorar. A palabra con Ñ era caratoña. A palabra co O era órgano. A palabra con P era panxoliña. A palabra con Q era quenlla. A palabra co R era ramo. A palabra co S era soñar. A palabra co T era testemuña. A palabra o U era ultrasón. A palabra co V era ventrílocuo. A palabra co X era xeito. A palabra co Z era zoca.